pois estamos. Bueno, pues vamos a... Buenos días a todos. Comparecemos un lunes máis con a normalidade que dá o funcionamento dunha administración efectivamente pois perfectamente organizada e que como cada luns á mesma hora tuvo lugar a Xunta de Goberno, que nos serviu unha vez máis para para avanzar en diferentes temas que temos, neste caso na cooperación con concellos, na dinamización de iniciativas de carácter culturais e tamén mellorar os recursos das emerxencias ou, neste caso, axudar os membros de protección civil tan importantes na nosa provincia. Concretamente, no día de hoxe tomamos un total de 11 acordos, que mobilizan prácticamente 400.000 euros, concretamente 385.000, e que, como decía, vai no senso de acreditar que esta institución é unha institución útil, próxima, en este caso tamén, por suposto, aliada cos municipios, ca cultura e tamén cas emerxencias, que foron os temas tratados. Concretamente no apartado de achegas aos concellos, foron 7 concellos os que seguimos aprobándolle pois as subvencións que se lle foron concedidas a raíz da última modificación de crédito. Estamos traballando, como saben vostedes, despois de aprobar o orzamento en tempo e forma, estamos traballando na seguinte modificación de crédito, que é esperemos que sexa unha modificación moi importante na liña dos últimos anos e que mobilice unha cantidade moi importante, non somente para concellos, senón aí irán para todas as entidades sociais, deportivas, culturais, etc. Pero, mentras tanto, seguimos executando con total naturalidade as que levamos aprobadas. En este caso foron 7 os concellos beneficiados, concretamente o dos Blancos, a Mezquita, Parada do Sil, Arnoia, Cartelle, Castrelo do Val e Quintela de Leirado. Bueno, as obras son as que les solicitaron, referentes a vías públicas, instalacións deportivas ou espacios veciñais, adecuación de locais para a formación de emprego, servicios sociais ou a propia estabilidade financiera dos concellos. Teñen os datos concretos de cada un diles, que non lles vou a cansar ahora mismo, na nota que se lles dá, exactamente desglosado por concellos e a cantidad e concepto que teñen cada unha delas. Ben, no apartado de cultura desenvolvemos un programa máis, non é o único, pero é un programa máis. Neste caso, o que fixemos foi aprobar as bases das subvencións para entidades sen ánimo de lucro, cunha dotación de 100.000 euros para este ano 2026. Trátase de que estas entidades asociativas que teñen proxecto, entre outros, ou fundamentalmente a actividade cultural, poidan garantir a realización das súas actividades, sobre todo no ámbito rural. E outro acordo importante, e que ademais no meu caso concreto pois me dá unha especial satisfacción, e tamén que hoxe demos luz verde ás axudas para as nosas agrupacións de voluntarios de protección civil cunha partida de 75.000 euros. Bueno, esta é unha liña de axudas que surdiu neste mandato, ademais de sempre apoiar esa xornada que cada ano fan, e que podo decir que, con coñecemento de causa, que é a máis importante de todas as provincias de Galicia, e eu atreveríame a decir que, desde logo, porcentualmente, desde logo que sí, pero tamén incluso cuantitativamente probablemente a máis importante de España. Non creo que haxa ninguna provincia que faga un encontro de agrupacións de voluntarios de protección civil que congregue a máis de 500 persoas cada ano nunha localidade distinta e que acredite, por tanto, a forza das agrupacións de voluntarios. Isto trátase de axudas porque saben que teñen gastos de funcionamento, o equipamento dallos fundamentalmente a Xunta de Galicia, pero nos necesitan axudas para gastos de funcionamento que de outro xeito terían que ser aprobados, además de tamén cunha axuda que tamén da Xunta de Galicia, por os concellos, e nos tratamos de meternos aí. Empezamos con 60.000 e nesta terceira chegamos aos 75.000, é dicir, o incremento vai sendo constante,
tratamos de chegar ou chegamos ao 100% das agrupacións que o solicitan e que cumpren os requisitos e, bueno, pois vimos que estas agrupacións de protección civil son moi importantes na seguridade da provincia. Concretamente, este ano vimos como se mobilizou nesta vaga extraordinaria de incendios, porque estamos falando de que dos 92 concellos, se non recordo mal, en 72 concellos teñen agrupacións de voluntarios de protección civil, o cal reflexa unha altísima parte do territorio cuberto, desde logo en todos os máis importantes demográficamente, e dende logo, pois eso, colabora unha vez máis que contribúe unha vez máis á seguridade. Quero recordar nese sentido que creo que Ourense, e insisto, a situación extraordinaria que vivimos este ano sin ningún falecido, creo que acredita o bo funcionamento das emerxencias, o bo funcionamento do dispositivo de protección de emerxencias, do que Protección Civil, pois, en moitos casos, porque están en prácticamente todos os concellos, son a primeira resposta. Evidentemente non é unha resposta profesional, pero en moitos casos evitan que haxa unha necesidade dunha resposta a maiores e dende logo, pois esos forman parte os propios veciños, teñen unha formación moi forte, promovida neste caso por a Xunta de Galicia a través da Academia Galega de Seguridade. E, por outro lado, teñen tamén unha dotación importante. Bueno, pois con o que decíamos, con estes 75.000 euros axudamos a que desde Melón hasta a Mezquita, pois calquera agrupación, efectivamente, de protección civil poida ter cubertas un poquinho mellores as súas necesidades e desde o seu nacemento, pois, desde a súa creación, estas que vamos para a terceira edición, aumentámolas xa un 25%. Bueno, estes son os primeiros temas, efectivamente, que levamos. Tamén dar conta doutro apartado tamén importante no ámbito cultural. Bueno, saben que abrimos hai escasos días a convocatoria de programa para actividades escénicas e musicais, que axuda a todas estas agrupacións, porque gracias, creo que as actuacións que en parte sufraga a Diputación de Ourense lle permite pois a bandas, a charangas, bueno, en fin, a estas agrupacións todas lles permite vivir prácticamente, non? Porque por outra parte tamén, neste caso, tamén os concellos que lle permite levar a cabo, sobre todo os pequenos, o pagarlle a mitade da actuación, neste caso a Diputación, pois lles permite levar a cabo ou nos permite levar a cabo actuacións que de outro xeito por nós mesmos ou serían, non nas poderíamos levar ou simplemente teríamos que reducidas, porque obviamente non teríamos capacidade para levar a cabo todo isto. Bueno, a novedade aquí é que xa pechamos a convocatoria porque en menos de 8 días se agotaron os fondos e estamos estudiando aumentalos. Foi tal o éxito que en menos de 8 días se agotaron os fondos, os 210.000 euros, que é a cantidade que dispuxemos, e que, xa digo, en menos de 8 días se agotaron. Mañá tratamos na Xunta de Goberno a posibilidade de incrementar na modificación este apartado para seguir axudando a cultura, para seguir axudando aos concellos e para seguir axudando a estas entidades, que non é a única liña de axuda, como vemos, pero bueno, é unha liña de axuda que evidentemente ten moito éxito, porque xa digo que en menos de 8 días se pecharan subvencións ou solicitudes por valor de 210.000 euros, pois é importante, non? Bueno, en resumen, e remato e quedo a súa disposición, pois tomamos acordos que teñen retorno directos en servicios, en axuda a concellos, en emerxencias, e bueno, o que seguimos facendo é axudando o territorio, as entidades que representan ese territorio, como os concellos e outras entidades de tipo cultural, deportivo, etc. E, en definitiva, mostrándonos como unha administración útil, áxil, porque xa ven que non paramos de tomar acordos, tomamos de acordo cunhos plans feitos pois previamente, e os executamos, e o que procuramos é que efectivamente multiplicar estas inversións que nos facemos de acordo con outras administracións. Remato, e que insisto, que da a súa disposición. Por exemplo, o sábado visitamos
Xinzo de Limia, en donde tivemos ocasión de poñer de manifesto dúas actuacións, unha delas que incluso creemos que vai a ter continuidade, como foi a reforma integral da Praza de Abastos de Xinzo de Limia, unha praza de Abastos que está en desuso e que vai a pasar a convertirse no que queremos que por situación e por estructura no que pode ser o centro comercial de Xinzo de Limia. A verdade é que estamos moi contentos, moi esperanzados, e además nunha liña de axudas nas que convergemos unha vez máis ca Xunta de Galicia e que esperamos que se estendan a algún outro ofrecemento, como saben que é o caso de Ourense, pero ademais se estendan a outras plazas. E, bueno, pois isto é un pouco o resumen do que lle quería trasladar neste primeiro momento, é que vostedes, por suposto, pues me interroguen ou me pregunten sobre como vostedes, calquera cuestión destas ou doutra que vostedes vexan. Quedo a súa disposición. Sí. Bos días, presidente. Comentaba antes e falaba antes do traballo das agrupacións de protección civil. Como sabe, viñemos dun fin de semana pois moi inestable, con unha gran cantidad de incidencias. Quería saber se na parte que corresponde á titularidade provincial cal é a situación e como están a traballar os equipos que dependen da Deputación. Non sei se teñen un balance de intervencións de actuacións e como está a situación agora mesmo. Bueno, ata a noite, que agora estamos traballando e facendo ese balance, era bastante razonable, porque onte por o día, pues, frente ao que se plantexaba con carácter previo nas expedicións, ao final, onte por o día estuvo bastante ben. Nós temos o dispositivo montado, como decíamos desde o principio, nas nosas vías provinciais, sempre. Xo presentamos antes de que se iniciaran estas inclemencias, está permanentemente activo e atende todas as incidencias que se podían producir. Dispositivo para a neve, para a seguridade viaria, que funciona con absoluta normalidade todos os anos. Tamén atendemos as peticións dos concellos. En este momento, xa lle digo, balance, yo daremos das intervencións, porque as incidencias que me consta se produciron formas ben esta noite, non? Que cando arreciou a auga contra a mañá, e cando pues, se produciron algunhas intervencións que algunhas teño cuantificadas e outras non. Entonces, vamos, sin encaixa ninguna situación de anormalidade nin de emerxencia importante, pero, bueno, seguramente pues, o normal nestes casos, desbordamentos, pequenos desprendementos nas estradas que son liberadas automáticamente, e, bueno, en fin, pero lle daremos ese dato, pero non hai ningún dato, vamos, importante, nin ningún feito importante que destacable. Mais. Sí, nada. Falaba ao principio de unha administración organizada que todas as semanas celebra a Xunta de Goberno no mesmo día e tal e cual. Quería preguntarlle en contraposición co Concello. Este sábado celebrou un pleno convocado un par de horas antes de que se celebrara para non perder unhas subvencións. Bueno, que lle parece este modelo de xestión do goberno de Jácome? Bueno, eu, como sempre, procuro ser respetuoso cas outras administracións, ou son respetuoso cas outras administracións, porque creo na lealdade institucional. E, por lo tanto, eu creo que cada un trata de gobernar e de organizar mellor que pode, pero, certamente, non me parece normal, ni moito menos. Eu, que son alcalde, e que son presidente da Diputación, e que teño convocado moitos plenos, dende logo nunca convoquei ningún a 657 para por unha cuestión dunha subvención, porque se foi a convocatoria oficial, prácticamente ás 7 da mañá. E cando chegou, se había falado previamente, a mí me habían indicado do grupo municipal que habían recibido un WhatsApp, que iban a convocar un pleno extraordinario e tal. E, bueno, o de sempre, a nosa sorpresa é que se convoque ese pleno extraordinario, que se convoque con tan pouca antelación, vamos, eso é prácticamente imposible. Un sábado se convoca a 7 da mañá formalmente e se convoque, eso xa nas formas, non? Pero, no fondo, tamén me parece preocupante, porque estamos falando de que ao final é para non perder unha subvención. Home, eu entendo que non hai que chegar un sábado a 7 da mañá para saber que se perde unha subvención ou non. Por lo tanto, debería estar planificado, debería estar bueno, pues, efectivamente detectada esa posible risco, e desde logo eso reflexa que non, que, ao meu modo de ver, que desde logo o funcionamento non é o máis correcto, nin nas formas, por suposto, nin moito menos no fondo, porque, insisto, creo que isto ten que estar previsto, ten que haber avisos suficientes, e por lo tanto non parece de recibo, porque isto tamén podía ser
vamos a poñernos en modo de disculpa, non? Como corresponde, insisto, conforme a lealtade institucional. Podía ser que efectivamente un tema puntual, pois pasounos unha vez que nun expediente pois alguén cometeu un erro e tuvemos que ir a este caso. Bueno, pois non pasa nada, eso podemos pasar a calquera. Pero é que se temos en conta que 2 días antes se convocou outro pleno extraordinario para poder pagar as nóminas, e así, e suma sigue os dos plenos extraordinarios, pois xa non parece algo circunstancial, senón o que parece é un funcionamento estructural que non é, desde logo, o máis ortodoxo e correcto. Insisto, sempre desde o respeto institucional e analizando os feitos. Eu creo que na administración debemos ser rigurosos, debemos atender aos nosos compromisos, debemos atender as indicacións dos funcionarios, e eu, por exemplo, contrapoño. Nos a semana pasada tivemos unha reunión neste caso, cos compañeiros, cos representantes da comarca de Verín, que tamén conseguiron financiación para un PAI, para este Monterrey Verde, esa comarca que aposta por o tratamento integral do ciclo da auga, e foi en nada chegamos ao acordo de financiar e de tramitar, de axudar neste fondo, na xestión destes fondos europeos, e estamos falando de que nestes momentos nós, entre os que xestionamos nos directamente, que a maior parte, e neste que axudamos, estamos xestionando alrededor de 45 millóns de euros, ou axudando a xestionar alrededor de 45 millóns de euros de fondos europeos, e van con total normalidade. Estamos falando de que isto representa na práctica a metade do orzamento provincial. Somos quen de captar fondos europeos, de subvencionar ou axudar a complementar esa financiación, e buscar, incluso axudar a buscar que a Xunta de Galicia esa financiación tripartita, e con eso conseguimos, pois, solamente nos PAIs 30 millóns entre os tres, con este último de executarse completamente, ou tamén o da comarca de Monterrey, e creo que sin convocar ningún pleno ás 6 menos cuarto, ás 7 da mañá. Eu creo que é normal, o sea, por lo tanto, creo que estas cousas hai nas que prever e se poden xestionar de acordo cos técnicos perfectamente. Que máis? Alguna cousa máis? Non? Bueno, pois perfecto. Oye, pois moitas gracias como sempre a todos, e nada, xa nos vemos próximamente.